Caixa da Moeda. Hola amigos, no truco de hoxe imos conseguir que dentro dunha caixa de mistos, onde, como podedes ver, non hai máis camistos, apareza unha moeda. E para iso temos que dicir as palabras máxicas oink oink, esperamos un chisco a que faga efecto a maxia, abrimos a caixa e manda truco, aí te de la moeda que apareceu entre toda esta chea de mistos.